o ambiente no departamento de bomberos sigue sendo bastante quente por ser suave. E a convocatoria de hoxe están aquí os compañeros que apoian esta situación. É porque queremos pedirlle ao Concello públicamente que resolva o que ten encima da mesa, que é unha denuncia por acoso laboral. Consideramos que ese proceso no se está elevando coa dirixencia que debería de ser elevada y eso está provocando certa desesperación. Porque, claro, parece que nos encontramos co Concello con un muro protector con este tipo de actitudes. Nos queremos ahora mismo que resolva, que entre no fondo da cuestión. E tentar que nun futuro máis ou menos próximo non volvan a acontecer este tipo de actitudes, non? Que primeiramente é unha discriminación continuada sobre este bombeiro, en este caso o compañeiro Manuel, bueno, de forma que tuvo que ver cas rotacións habituais e ademais de forma continuada durante 2 meses, e logo outro que tivo que ver co tema da utilización de unhas gafas para protexerse da luz solar. E que, bueno, que eso en principio está permitido totalmente pola propia legislación. Nos a verdad que o que pretendemos é que isto o Concello poña en marcha de unha vez e o finalice, pois, lóxicamente, con algún tipo de sanción. Nos entendemos que este tipo de situacións non se poden dar, sobre todo en un departamento tan importante como é o departamento, o Corpo de Bombeiros, con a responsabilidade que teñen, que é, bueno, pois unha xente que ten que traballar, bueno, pois con toda a tranquilidade do mundo, por toda esa importancia que ten o traballo que les realizan, arriesgando, na maioría dos casos, incluso as súas propias vidas. Non entendemos por que o Concello non pon en marcha isto, non queremos ser mal pensados, non queremos pensar que ao final, detrás de todo isto, se escondan prácticas de amiguismo sobre esta persoa.